estamos aí. Parece un programa do corazón. Sí, tal cual, menudo arranque. Eso que decía María Yáñez, que había que facer un programa de corazón galego, rapasa en vez de ragacha, con esas cousas de ecos de tal, sempre andaba con esa historia. E decía, sí, bueno, pero faino ti custeus, non? A mí como fajas, Pero claro, porque sí, de quen vas tirar para un programa de corazón en Galicia? Sí. Estas cousas, non? Mira por onde empezamos, por a cantidad de sitios que podíamos empezar, e empezamos polo corazón. Que o corazón debe ser das poucas cousas que ainda non fixeche ti na tua carreira profesional, non? Sí que fixen, sí. Sí que fixen. Bueno, claro, como non? Co que me bombea a mí o corazón. Pum, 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 pum. Fixemos unha cousa fai no ano, eu creo que 91, algo así que se chamaba Acibeche. E Acibeche viña sendo un culebrón de rúa, era cando estaban de moda os culebróns, aqueles cristal, topacio, todos tiñan nomes de pedras preciosas, daqueles culebróns viñan de Venezuela casi todos, hoxe en día veñen de Turquía, non? Entonces, claro, nos buscamos para facer unha performance, en realidad era unha performance teatral, era un espectáculo de rúa, entón gravábamos como un culebrón que se chama Acibeche, que era a pedra preciosa de Compostela. Entonces, se te fijas no mapa, no callejero de Compostela, a Alameda de Santiago ten forma medio de corazón. Entón callejeábamos, era como unha serpa, un culebrón, bueno, unha culebra, non? Un culebrón que ao final mordía no corazón, que era a Alameda de Compostela. Este era o programa de man. O que facíamos era desde a mañán á noite, foi un espectáculo de casi, de 24 horas casi. Entón facíamos os exteriores dos capítulos dese suposto culebrón, eu facía un director argentino, a protagonista era unha venezolana, todo respondía á estética daquele tipo de maneira de facer culebróns, pero no fondo era con un espectáculo ao vivo, con os figurantes, collíamos no centro público, a música era incidental en directo, e acórdome que a estrutura era asesinato, violación, un accidente, atropello, violación, asesinato e boda. Eses eran os 4 actos do que facíamos. Bueno, en fin, que sí que fixamos aquel culebrón de rúa e fora bastante mítico, porque ademais lembro que aquel culebrón salira nos informativos da Galega, cando a Galega tiña esa dinámica fresca, etc., eso que ora deixou de ter. Pois había moita frescura, había programas, había ese espírito de capturar cousas que non eran oficiais, e poñelas na parrilla da TVG, que era a televisión de todos nós, non? Entón, de repente, viñeran a gravarnos ao mediodía ou nas secuencias de pola mañán, pero entón nas de pola tarde doblouse ou triplicouse a cantidade de público porque deran a información como que se estaba rodando un culebrón, de verdad. Entonces, como tiña moito público daqueles culebróns, pola tarde, viñan e eu escoitaba os comentarios, mira, ese é o director argentino, non? A xente que vera o informativo na Galega, entón, nutríase toda esa xente, acabou por na última escena que era a boda, na iglesia do Pilar en Santiago, que o cura non nos deixou entrar á igrexa, entón tuvemos que falsear como que xa era a salida da boda, non podemos rozar a boda de verdade. Había unha fonte que hai ali ao lado, e convertímoslo nunha tarta de merengue con 3 pisos, finalmente os novios subían á tarta e dabanse un bico. Ese fora o noso culebrón, o sea que mira si tocamos corazón nós. Ademais, nunha época que é unha época moi interesante, que acaba dicindo moito de quen é despois Miguel de Lira, ou quen é hoxe Miguel de Lira, que é ese Santiago do teatro nos anos 90, ademais. Como foi aquela época? Sí, porque se isto foi 91, ainda era a época na que Chebre estaba, Chebre do 87, non? Estamos cumprindo os 35 anos, entón, non éramos un grupo de teatro ao uso, éramos un comando de activismo cultural, performance, facíamos teatro en espacios, non nacíamos como vocación de grupo de sala, aunque tamén nese mesmo tempo xa nacera Río Bravo, e Río Bravo xa foi un espectáculo que xa estrenamos dentro de teatros, que foi tal vez o gran primeiro éxito de Chebre, aquel Río Bravo, de 90 tamén, 90-91 por aí, e que neses 90-91, 92 abrimos a NASA, efectivamente, eses primeiros dos 90 en Chebre foi unha eclosión de terrorismo cultural, non? O sea, sí. Aí está a esencia e o ADN Chebre a tope, sí. Porque eu creo que, bueno, os diferentes membros históricos de Chebre aportadese un carácter moi especial a ese comando terrorista cultural, non? Que é Chebre.
E eu creo que ti lle aportas ese carácter pegado a xente e pegado á forma de sentir o humor, a cultura e casi ata o país. Como nace Miguel de Lira, ese tipo que chega da aldea, que aterriza en Santiago cunha serie de inquietudes? Como se construe esa... Este primeiro... Pois construíse desde a crisis, desde a deriva, desde estar perdido. Creo que está guai a veces estar un pouco perdido para encontrar un camiño que non sabes nin se estás buscando naquele momento, non? Entón estás perdido porque estás nunha cousa que che meteron, que a sociedade che levou a estar aí. Eu estudiaba Dereito naqueles anos, estaba aí, pero un pouco por imposición social, familiar, etc. Entretanto, buscaba posibles camiños. Sempre os camiños non son as autovías, sempre son as pistas forestales ou as correderos. Eu buscaba aí no mundo da música, da poesía, facíamos fanzines, intentamos montar un grupo, etc. Nesa búsqueda, nese mergullar no underground compostelano, incipiente, nese querer ver a luz, pero que estabas metido, no? Créeme que estabas no túnel e ás veces te botabas todos porros para non querer ver a realidade, non? Pois aí apareceu esa pequena luceciña que foi a posibilidade de xogar ao teatro, como unha posibilidade máis daquelas que explorábamos daquela, non? Que non tiñamos vergonza nin pudor, nin tampouco un gran respeto polo que tiña que ser a cultura con mayúsculas, nunca entendemos así. Entonces apareceu un inglés, John, acórdame, que conocémonos un día, unha noite, nas galerías Vía Cambra, a través dun amigo. Oye, John, que anda buscando xente para teatro, ti igual che apetece, que carallo me vai apetecer o teatro, cando fixen o teatro, eu máis ben o teatro non era algo que estuvera no meu horizonte, ni nada. Pero non me importaba probar, entonces probamos un día a facer teatro no que xendía é o archivo da universidade. Bueno, ali experimentamos un pouco e logo xa nacemos, consolidamos no entorno da Escola de Artes e Oficios de Compostela, con un curso de teatro que xa facíamos o Maillón, con alumnos daquela escola. Por eso en Chévere, que foron os orígenes aí, moi 87, 88, logo xa en Chévere xa decidimos seguir o camiño de facer espectáculos, de intentar ver como era o concepto de profesionalizar aquelo, etc. Pero nese primeiro momento, que picar pedra diamante en bruto, logo que se di, pois creo que foi crucial que tamén que estuveramos na Escola de Artes e Oficios, porque ese concepto de arte e de oficio permaneceu hasta o día de hoxe, sabes? De entender as artes escénicas, non? Por eso nunca fomos un grupo de teatro al uso, aunque nos podan enmarcar como grupo de teatro, pero somos o grupo Chévere, non? Que é un comando que podemos facer teatro, podemos facer películas, performance, fixemos espectáculos de todos os formatos, montamos unha sala alternativa durante 20 anos. Eu sempre penso, tamén digo que somos algo máis que un grupo de teatro, no sentido de que para nós o primeiro é todo o universo artístico e a nosa mirada como artistas, e tamén desde este país, é moi importante, te dicía Laura na entrada, aportando cada un a esencia do que temos. Eu teño a esencia daquele chaval que viña de Lira, que a miña maneira de ser, con ese estar entre aguas, entre o humor e o drama, ou a historia, a verdade, o tipo de retranca, a distancia, a conexión co público, bueno, fíxose máis manifesta despois, pero porque eu son daqui, non cabe ninguna dúbida, non? Bueno, non sei por responder así rápido. Sí, eu creo que unha das cosas que caracteriza a vosa trayectoria como Chévere, aparte do carácter do grupo, é que medrastes respirando e sentindo que era o que pasaba polas venas deste lugar chamado Galicia, non? Que vos nutrides do mesmo alimento e que vos palpita o corazón o mesmo xeito, e iso é o que fai que arrancando deses tipos que un pouco pola idade tamén levados dese espírito underground e demais, sin perder iso, fostes recubríndovos, na miña opinión, dunha madurez que fai que, e teño dito algunha vez, que hoxe sexades dos grandes cronistas do noso tempo, non?
Non sei como percibides esa evolución. Bueno, así expresado é, pero sí, fágome, creo que esa é unha boa maneira de enfocalo. Nós tamén, ibache tamén reforzar, según estabas dicindo agora, hai un de nós que xa nos deixou, que era Fran Pérez Narf, que foi tamén chévere, NASA, etc. Pois o Fran, no último concerto de despedida, tamén dicía, despediuse xa, estaba con enfermedade terminal e tal, bueno, finalmente xa foise, dicía que que Galicia é unha especie, é como un país imaginario que aínda non existe, non? Pero o feito de que estemos nós aquí posibilita que pode existir. Estaba dicindo un tipo que se estaba despedindo, non? Era a súa gran despedida, non? Foi tan emotivo aquilo que era como, Entón, teño a sensación de que nós, nese sentido, non conscientemente, non queremos ser cronistas pero como as historias que contamos, casi todas nacen aquí, nacen desde nós, sabes que nos facemos con chévere casi sempre dramaturxia propia, non? Partimos de cero, dunha idea, dun concepto, algo que lle queremos meter o dente ou o corazón e traballámoslo aí, confiamos moito no proceso de traballo, eso vaise construindo con improvisacións escénicas, van nacendo os textos, as músicas, tal, hasta que finalmente temos un espectáculo, pero sin ser espectáculo, si temos que crear unha película, que tamén temos creado algunhas, temos participado incluso contigo en Eroski para iso, non? A aventura de pasar unha peza teatral para sala cine, xa antes tamén participáramos na produción de Krevinsky, da Viaxe dos Chévere, bueno, por falar un pouco máis de audiovisual, dado que estamos tamén nun festival de audiovisual, non? Pero tamén o proceso de creación foi bastante similar, arrancas cun embrión e aí traballas nunha especie de 4x4, facemos un pouco de todo, podeste incorporar a liña de guión, a liña de produción, buscar financiación, por suposto tamén somos un banco de actores e actrices para, se fai falta, interpretación, venta, distribución, bueno, ti sabes o que é iso, que ti tamén de alguma maneira mámalo. Entón, o feito de que estés tan implicado en todos os procesos, evítache a dispersión da tontería. Da tontería refiérome ao exceso de personalismo, sabes, o que se entende en España como actores e actrices, o segmentar demasiado o oficio. É un oficio que se entende como un vehículo, como un viveiro. En un viveiro tes que facer de todo, non só tes que ser o actor que sale na película, que tamén, ás veces, non? Entón, eso creounos unha transversalidade, unha maneira de ser entre os chévere, as chévere, que creo que ao longo dos anos, 35 xa, danos que ainda temos esa mirada aficionada, esa mirada un pouco pícara entre nós, ainda que houve crisis, claro, esas ganas, esa capacidade de sorpresa, de sorprendernos a nós mesmos que a seguinte cousa que imos facer. Sempre partimos de cero, aunque a veces tamén tes tanta trayectoria detrás que dis, joder, pero non aprendemos dunha para outra, pero sabemos perder cartos polo camiño, sabemos ir de frente, contar o que queremos, e si ás veces non medimos a nosa relación co poder. Entón, o poder a veces tamén se rebota un pouco contra nós, claro, porque non somos incómodos, pero nós non queremos un país dócil, nós queremos, de alguma maneira, romper co minifundio mental, non? Queremos ser partícipes desa Galicia que ainda non existe, non? Sí, e creo que esa Galicia, non hai máis que acudir aos datos de público de cada cousa que facedes, esa Galicia búscaos. E esa Galicia... Hai unha Galicia que sí, hai unha Galicia que nos busca, que nos encontra, ademais, que nos provoca, que nos... É unha Galicia minoritaria, pero creo que aí é onde están as esencias das Galicias boas ou da construción dun país. Desde minorías tamén cualificadas, hoxe en día, estamos nunha voráxine de maiorías, non? Parece que se busca sempre esos términos, a maioría absoluta como o ben supremo no político, ou a maioría da audiencia, a gran audiencia como o éxito, non? O concepto do comercial como o camiño que hai que seguir, porque vai unido ás pelas, non? E, de alguma maneira, nós sempre fomos alternativa, a vocación é a palabra alternativa, que xa é un pouco viejuna a día de hoxe, a mellor,
Pero sempre foi así, estuvo moi presente en nós porque non quixemos ser outra cousa, pero sí quixemos ser alternativa, outra cousa, digamos, fora daqui, non emigramos daqui, construímos desde aquí, non? Aunque eu tamén teño aventuras, obviamente, cinematográficas e tal, fora, despois a miña carreira, ou a miña deriva audiovisual, se queres abordámoslo un poquinho máis despois, ao marxen de Chévere, non? Eu tamén solicitei un estatus onde eu pudera tamén ter voar por aí noutras aventuras, aparte de estar sempre cunha pata en Chévere, pero bueno, creo que eso de facelo desde aquí, para rematar, digo unha cousa que é moi bonita. O outro día estábamos pensando, íbamos sacar un libro tamén autobiográfico dos 35 anos de Chévere, un pouco contando todo eso, pero desde a nosa perspectiva. E vamos desde o principio, en que momento cada un entramos en Chévere, como se formou, por qué, tal, a palabra Chévere onde ven, primeiros espectáculos, cales as influencias creativas, as orixines, o que, tal. Bastante debullado, unha autobiografía entre Xesús Ron, Patricia Lorenzo, Manolo Cortés e máis eu, que foi o núcleo que estuvemos en tempos así e tal. Ahora estamos máis eu, Patricia e Xesús, pero, digamos, bueno, e tamén no final integramos esa, digamos, que esa familia Chévere, que tamén moitos deles están ahora en Nevermore, no último espectáculo. Bueno, Chévere somos así xa digo, un viveiro de creación, non? Entón é difícil, pero, bueno, fixemos entre nosa autobiografía, entón, vale, contamos todo o proceso e tal. Vai editar Calandraca, 300 páxinas, con fotos, tal, vai ser moi bonito. Ahora, os de Calandraca, joder, algunhas páxinas menos, que a crisis do papel de Ucrania, todo empeza a ser un problema. Bueno, vale, cortamos isto, outro, tal. Bueno, finalmente, o título. Entón, suxeriu o título, nós tínhamos unha cousa que nun espectáculo que era Supersonic, en O mal nunha couga, que na altura houbera un atentado, un chale de Fraga, de Perves, non sei que, un atentado que lle fixeran. Entón a muller dixeron unha frase medio de Fraga: isto non pode ser obra de gallegos, non? Entón, nos, aquela frase de isto non pode ser obra de gallegos sempre nos pareceu unha, sacada deste contexto, unha frase con un eco. Entón fixéramos pintadas, incluso por Compostela: o mal non acouga, isto non pode ser obra de gallegos. Xogamos aquilo que era, por eso, de aí un pouco a nosa pedrada de activismo, era máis unha estética que tal. Entonces, Xesús dicía: pois pode ser un bo título, isto non pode ser obra de galegos, tal. Hostia, é moi específico de un espectáculo de Chévere moi determinado, é largo, pero é un título raro, pero ao mesmo tempo, eu dicía, hostia, pois a mí sabes que me conecta de puta madre, porque moitas veces, sobre todo ao principio, cando os Chévere empezábamos a salir fora das nosas fronteiras, íbamos por España, por Portugal, Península Ibérica, sobre todo, pero sobre todo por España, que teñen ese prexuicio con respecto ao que pode ser galego, a creación galega, ou teñen unha idea a veces ofensiva, non? Pero que pensan estes de tal, que somos os galegos? Entón, unha das frases que máis repetían, cando había un espectáculo nos Anus Horribilis, daqueles espectáculos que salíamos ao principio, Río Bravo, xa os da hora, Eroski Paraíso, Curva España, Nevermore, tal, aínda agora hai moita xente que ven saludar, felicitar e di: es que non parecéis gallegos. Es que non pareces un grupo gallego. Acabas de facer unha obra de 2 horas en galego, e ainda che din que non pareces galego. Entonces, isto de que isto non pode ser obra de galegos, conéctanos moi ben, porque tamén padecemos moito ese prexuicio que hai sobre Galicia, pero polo que sea, nós tamén axudamos a derrubar ese prexuicio, non? O cal é un orgullo enorme, non? Sí, ese madridcentrismo que padecemos moitas veces. Non só en Madrid, o sea, podes actuar en Badajoz, en Albacete, non che cadre, teñen esa concepción, non? Joder, que claro, non conocen Galicia máis que desde o tópico, desde esa visión. Pero é certo, porque é un país que ainda non existe, tampouco como decía hoxe en Carne Cruda, que estuvemos hoxe nun programa con Javier Cruz e tal, é claro que hasta que non paramos de exportar señores de derechas, casi todos con F, Franco, Fraga, Feijóo, vale? Todos con F de fachas. Entón é normal que fora tamén teñan esa percepción de, bueno, en Galicia son todos de derecha, son todos tal, e así un pouco... No, en Galicia ti sabes que non somos así. Afortunadamente, desde esas minorías que falamos, de creación, minorías, bueno, cualificadas ou non, emerxentes, minoría como o equipo de Fic Bueu, este festival, eu chamo desas minorías que nace, que xa leva 15 anos, que se desarrolla, que está mutando, que ves unha percepción profesional, que ves unha búsqueda que
que é un festival descentralizado, que está moi guai, que se produce en Bueu, que eu chego a primeira vez que veño e flipo como funciona, que a cualidade que temos en Galicia para crear cousas, non? Creo que estamos nesa fase que está dando ahora xa frutos un poquinho. Sí, porque falas da minoría, ou das minorías, pero eu creo que isto vincula tamén con esa faceta do Miguel de Lira actor, non exclusivamente o Miguel de Lira membro de Chévere, non? Pero hai para min unha das grandes maiorías absolutas da historia de Galicia chamase Mareas Vivas. Claro. Non se me ocurre moita maioría absoluta máis grande que aquela, non? Buscar, sí. Non lle desexo a ninguén. Mentira. Claro, porque de pronto o Miguel de Lira, actor e activista, aterriza nun... Pero non Miguel de Lira, toda a miña xeneración, o sea, todos os que estábamos aí, que estábamos no entorno da NASA, nas ultranoites, aquel viveiro de creación, chegábamos de Lugo, Luís Tosar, Jorge Coira, Piti Sanz, non sei que tal, chegábamos os da Coruña, ou de outros ámbitos, e Santiago absorbía un pouco os mofebefos, non sei que, chegaban... Toda esa creación de artistas por metro cuadrado que se concentrou en Compostela neses anos, e que moitos pivotaron na factoría de creación que era a NASA, ou pasaron por ali maiormente nas ultranoites, esa era unha xeneración que nós xa estábamos traballando a pleno rendimiento, estábamos facendo cousas moi boas, pero naquel mundo underground, naquel jaraxe ajalponado que era a NASA, estábamos abrindo xanelas das cabeciñas e da maneira de facer moi potentes xa na altura. Teño esa percepción e creo que aí o público que asistía tamén, teño comentado moitas veces, non? Pois neste medio tempo, que xa existía tamén a Galega, que xa existía unha certa produción audiovisual, aí surgiu a oportunidade de Mareas Vivas, pero surge Mareas Vivas nun momento, unha serie que se iba a producir desde o entorno de Videovoz para a Galega, etc. Casting, cousas... Todos aqueles actores que xa estábamos un pouco semi-rodados, aí estaban Tosar, Carlos Blanco, Isabel Blanco, estaba Cera, estaba eu, estaba Mela Casal, estaba un sinfín, non quero dicir a todos, pero un mogollón de peña, que non é gratuito que sea xente que dali a un tempo, iso foi un pouco a rampa de lanzamento, e mira onde están agora uns e outros. En fin, algúns son galácticos, outros seguimos este ámbito, pero ben, non? Eu creo que cada un de nós temos o que queremos. Esa capacidade de elección que está moi guai, e foi un despertar, pero a base, insisto, era xa todo o background escénico que tiñamos nós, que nos dou eses anos chegábamos xa a rodaxes como Mareas Vivas, chegábamos moi armados, con moita empatía entre nós, xa esa sensación de traballar ben en equipo. Bueno, despois o acerto do tipo de produción, dese costumbrismo galego que ainda non existía, nunca se fixera unha serie propia nosa, de entorno mariñeiro, despois hai acertos, falar con Geada, con Seseo, que a nosa maneira de ser, facela non copiar o modelo americano ou culebrón. Non, fui probablemente das primeiras series tamén con ADN galego, aunque a fórmula xa se fixera en Doctor en Alaska, eu me dicía que era entre Doctor en Alaska, Verano Azul, non? Hai unhas fórmulas amables, un naturalismo amable, con certo humor e tal, pero, bueno, que nos encaixamos algúns, que che vou contar, sí, a pericia tamén de interpretalo é a verdade, o feito de que fora de Lira xa me daba tamén entendía, nunca fora percebeira, evidentemente, pero sei o que é o mar, non? Aunque só sei de bañarme nel. Pero hasta aprendín cousas de... Entón foi unha serie que nos retroalimentou moito, nos demos moito, pero na inconsciencia de estar grabando, na altura, eu ese ano, salíamos do Grove, cun barco que era o Valle Inclán pirata, para actuar na Expo de Lisboa. Ano 98, que para min hai un antes e un despois do ano 98, outro deses anos que marcan aí un meridiano, non? Entón, tiña que estar, era acórdome no verán, gravábamos Mareas Vivas. Eu tamén tiña que actuar no barco Valle Inclán pirata, actuábamos nos portos galegos, o sea, portugueses, hasta a Expo de Lisboa, e despois de subida para arriba, era un espectáculo dun mes. Tiñamos uns contratos, uns acordos, eu facía un pirata con patapau, e tiña textos, eran textos de Valle Inclán no corpo de piratas, Barba Azul, o outro, tal. Este era o Valle Inclán pirata, ao mesmo tempo era unha república independiente, era bastante revolucionario, era un espectáculo contratado pola Expo de Lisboa, un barco, ali estuvemos unha semana, unha aventura do Capón, pero a maiores tiña que gravar Mareas Vivas.
Entón salía do barco, collía un taxi, collía un avión, onde for tiña que aparecer na Coruña, gravar, outras para Lisboa, outras non sei que, andaba así, andaba bastante loco ese mes, nunca foi un consciente, gravando Mareas Vivas, do pelotazo que viña despois, pola rapidez de traballo e tal. Claro, despois, cando se emitiu aquelo, no, ademais, espérate, unha anécdota, bueno, é que eso dá moito de si, alarguemos moito a entrevista esta, pero hai unha anécdota bastante guai que non quero deixar pasar así tal, que cando se fixeron os 13 primeiros capítulos, eu tiña un personaxe de reparto, o Currás solía solo en 6 capítulos ao principio e tal. Era de reparto, bueno, fixen aquelo, co barco, co Bollín Clan Pirata, conseguín equilibrar aquelo, bueno, saquei as dúas cousas para diante. Entón, despois, íbamos facer a segunda temporada, e Reixa, que era o director na altura, reuniunos, antes de empezar a rodar a segunda temporada, entonou unha especie de mea culpa, de que iso non iba a ser unha serie de moito éxito, porque na Galega, os analistas que había na Galega, lingüistas, os expertos que había na Galega na altura, decían que, bueno, que esa serie que podía estar ben, pero só iba a funcionar na zona costeira, eso iba a ser un fracaso no interior de Galicia, porque era congeada seseo, o da lingua parecíalles fatal, que fora congeada con seseo, que tiña que ser con un galego normativo, unha serie de cousas que había daquela moi instaladas no prexuicio. E como a Reixa dicía, non, imos facer esta segunda temporada, seguramente a última, porque, pero claro, ainda non se emitira. Se nos pediría disculpas antes de que se emitira, pero claro, o lunes seguinte emitiuse. Pa! Entonces, bueno, xa, aquela bomba que fui, aquele informe que había dos da Galego, que xa que nunca máis se soubo daquele informe, desapareceu. E todos sabemos que incluso que a geados, a forma de facelo foi unha das claves do éxito, e a partir de aí fui pasalo ben, nos ir desarrollando os nosos personaxes. Eu tiña un caramelo con Tosar, que era o xuiz, eses contrapuntos sempre son bonitos, o formal e o bandarra e o tal, e foi moi gozoso hasta os 100 e pico capítulos, que, bueno, xa houve que ir deixando, porque había que facer máis cousas, e despois tuve a sorte de facer Entre Bateas con Coira, aquela película tamén bonita, e deixei Mareas internada, e despois, sin querer, saliume Entre Bateas, un papel totalmente diferente, nun corte de peli radicalmente distinto, e a aprender e a facer, non? Claro, además, Entre Bateas, de pronto, permite que Miguel de Lira se poña nun lugar completamente diferente, radicalmente diferente a aquel Currás que tiñamos de Mareas Vivas, non? E aparte dunha forma inmediata, continua, non? Eu creo que iso tamén debe estar guai, non, para un actor. Bueno, era o meu gran desexo, ou en todo caso, cando deixei Mareas, deixei por un certo cansancio. Bueno, non sei, tiña a impresión de que Mareas xa non podía darlle moito máis, non? Entón, pedín permiso para ir deixando, fui deixando para intentar facer outras cousas con Chévere, e tamén a nivel audiovisual intentar facer outras aventuras, non? E aí, de repente, á volta da esquina, apareceme Entre Bateas, xa a Coira e tal, propón o guión era tan bonito, ese guión de Entre Bateas, que eu non sei se non firmara Portela, pero no orixen tamén estaba Ramón Campos, o de Noia, que despois montou Bambú. Bueno, teño un pouco todo liado eso aí, pero para que vexas, eu li en ese guión, estaba en Lira. Iba pouco a Lira daquela época. En Lira íbase moito a luz, ainda hoxe en día, o tema de energía e tal, bueno, ibas a luz cada 2x3. Eu estaba, hostia, lendo o guión en Lira, entusiasmado, de repente, vaise a luz, me cago en diola. E faltaban unhas poucas páxinas, sabes? Bueno, pero non había luz, que vou facer, tal, tampouco había móviles para ler co móvil, ok, dixe, bueno, acabo mañán. E fun ao baño, e xusto no baño, ten unha bordilla que teño ali en Lira, entraba pola luz, ou pola clarabolla, entraba unha luz cuadrada que reflejaba no chan, era a lúa chea, non? Hostia, entón fun á habitación, collín o guión, e puxeno así na luz que daba da lúa chea, e acabei o guión lendo así. Encantoume, unha emoción do copón, e dixo, hostia, vou facer, que guai. Entón, eu tiña que ir a Mozambique, unha aventura de Chévere de Portugal, un intercambio que había cultural, nos íbamos tamén con espectáculos portugueses, Mozambique, chamábase Mozambiquerote, bueno, das aventuras que facíamos nós así tamén, transoceánicas e tal, e con África había aquela creencia, África, Portugal, na NASA en Chévere sempre tiñamos esa mirada á lusofonía, etc. Non? Bueno, entón fora a Mozambique un mes, actuaron unha cousa e outra e decidín deixar Bigote, que foi unha trampa mortal, porque en Mozambique fai moito color, entón o Bigote cando che nasa, joder, pícache unha cousa e outra,
Pero eu pensaba que eu tiña un pouco a imaxen de Sito Miñanco, e dixía, o meu Mario, que era o personaxe de Entre Bateas, dixaste, igual lle queda ben o bigote. Bueno, finalmente cheguei dali un mes, me deraron un bigote dun mes, e cheguei a Jorge Coira, justo che o bigote, facémoslo con bigote feito. Dice, non, queda che guai para o personaxe. Por eso foi na peli, bueno, este é unha anécdota así de como a veces autocaracterizas, te vas traballando eso ao longo do tempo, non é que chegas a unha sala de maquillaxe e transformanche. As cousas a veces levan un tempo de encaixar, ver se vai ben o personaxe, se non, que opina o director, todo eso produciuse. Despois fixemos a peli de Entre Bateas, que conta esa historia do paso do contrabando, do paso do tabaco a farlopa, dúas generacións, uns que fan de nenos que somos nós, logo aparecemos eu máis Pepo Suevo xa contrabandistas pasando do tabaco a cocaína e tal. Eu creo que foi un peliculón, ainda que quedou como telemovies e moita exhibición, non chegou a ir ás salas. Pasou sin pena nin gloria, pero é unha das grandes xoias do audiovisual galego, creo. A revisar e a poñer en valor ainda a día de hoxe, porque se fora Entre Bateas hoxe en día, sería un arrase, con todo o que ven despois de género narco, os narcos, Fariña, bueno, ainda se sigue con eso, non? Tal vez ahora xa é un género que este un poquinho explotado demais. Pero Entre Bateas foi a primeira. Sí, e ten moito que ver, entendo, a repercusión ou non repercusión que tivo con momento que era, non? Quer dicir, era o momento deses primeiros pasos da ficción galega, primeiro a través das series de televisión, logo tal, sin embargo, agora estamos nun momento radicalmente diferente no que imaginas un Entre Bateas hoxe, tería sido unha peli que tería levado xente ás salas e que tería arrasado en salas, non? E daquela falábamos do concepto de TV movie polo complicado que era mesmo chegar a facer unha TV movie, non? Como cambiou, non? Os temas das películas, non? Sí, completamente. O tipo de forma de contar, non? Sí, eu creo que na túa trayectoria como actor tes pasado por esa viaxe que ten feito o audiovisual galego nestes anos, que o tes vivido desde dentro, e que do mesmo xeito que tes participado en algunha destas producións máis televisivas e que forman parte, pois iso, do que o común da xente consume nas súas casas, tamén tes deixado personaxes memorables que forman parte pois un pouco do imaginario do cine galego, non? Porque tes deixado personaxes con moito carácter e moi especiais. Cando un pensa en personaxes tan radicalmente diferentes, falabas de Entre Bateas, pero que non podo deixar de pensar en Krevinsky, non podo deixar de pensar en Dogs, e a min pásame cando penso en Miguel de Lira no cine, nun tipo que construe pequenas xoias moi especiais, non? Porque son personaxes que, bueno, ti podes ver, pois... Frases moi bonitas o que dixes. Non, pero é certo, porque ti podes ver, pois, aquel panadeiro que se cadra non é moi diferente do panadeiro que viches en tal película americana ou en tal película francesa. Pero de pronto ves unha personaxe, estamos en Bueu, como a personaxe que faz en Ons, que é unha... Sí, é pequena, sí, pero... pequena xoia que colle daqui e de alá. Pero sobre todo pásame iso con Krevinsky, pásame con Dogs. Como te achegas ti como actor a personaxes que non sei como serán sobre o papel, pero non semellan doadas, e como as construes con un carácter moi determinado? Porque hai cousas que non están puramente no guión, e construílas con moita personalidade, e unha personalidade que non está na rúa, non son cousas que isto que facedes moitos actores de fixarvos en como... Non, son... Non, pero, joder, non hai... Gustaríame poder ter a fórmula, darche unha fórmula que sirvira para espallar a outros, pero non hai, porque eu mismo, ahora que pensando, son fórmulas casi todas diferentes, contradictorias, hai procesos de traballo que tal vez que o resultado final sea esa construción especial dos personaxes, unha cousa que me parece moi bonita, que me gusta oír, confeso, non? Pero sei que no proceso de creación desos personaxes, eu que vivín desde dentro, algúns foron moi madurados, outros moi precipitados, algúns foron creados desde a fase do guión, como Krevinsky, que eu tamén xa estuve na fase de guión, con Quique Otero, que estaba na dirección, os dous tamén estábamos en produción, fixemos primeiro, iba a ser un videoclip, fixemos unha curta,
a curta quedounos o corpo con ganas de máis, e despois fixemos un guión para unha posible serie, aquilo non foi a ningún lado, pero aínda así, despois un día soñei pola noite, soñaba unha peli, os Krivínski metidos na Segunda Guerra Mundial, e chamei aquí, que, oye, eu creo que non acabamos aínda de facer esta historia dos Krivínski. Eu creo que temos que facer unha peli. Que dis para unha peli, Miguel, tal? Vamos probar a sentarnos, tío, a intentar facer un guión, pero nós non somos guionistas xa, pero somos atrevidos, e temos a pulsión con esta historia de Krivínski, que xa é unha historia bonita, surrealista, pero tamén unha historia dunha amizade, porque non puxamos un pouco máis, bueno, ao final fixemos a película de Krivínski. Entón, todo o meu personaxe xa se construía moito en guión, porque eu tamén formaba parte do guión, e eu dicía aquí que as cousas que eran fáciles de interpretar, viables ou non, ou que eran chaladuras que non nos iba... E aquí que tamén me dicía a min, de escenas que escribíamos, xa, vale, pero como íbamos facer esa explosión de non sei que? Nós mesmos íbamos xa guiando o guión hacia o posible, co orzamento que tiñamos de produción, que a produción despois tamén conta moito, tal, por eso Krivínski foi algo máis. Entón, como foi a creación do personaxe xa desde o guión? Vale? Noutros procesos de traballo, chegas, eu achego a Docs con moito respeto, porque era un equipo xoven, o novísimo cinema galego, pero un equipo sin prexuicios, non eran nin do vello, nin do novo cinema, nin tal, beberan de todo, pero querían facer a súa película, tal, eu cheguei tamén un pouco de rebote, porque non era eu a primeira opción, pero despois, como que eu cheguei e dixe, bueno, aí como chegas, aí non chegas desde o guión, aí chegas desde a percepción de dicir, hostia, como funciona este equipo de traballo? Entón, ti aí tens que coller o paso de como están indo. A veces non é un paso máis lento do que a ti che gusta, pero é o paso deles, entón tens que incorporarte a ese paso. En Krivínski marcamos noso paso. Fíjate que diferente xa, pero poño dous exemplos. Entón, a partir de aí, unha vez que ensamblas no equipo, para mí fundamental sempre nese traballo en equipo, se escoita, se coller o paso, coller o ritmo, o tono, o tempo, a historia, aí ven a verdade da interpretación, nunca antes. Poñoche dous exemplos moi distintos que sirven, pero hai moitos máis. Houve moitísimos máis que cada traballo é un mundo. Venme a cabeza, por exemplo, Somos Gente Honrada, ¿no? Es decir, bueno, que aí teño a impresión, desde fora, da impresión de que aí pode ter tamén moito que ver, por exemplo, co traballo co compañeiro, ¿no? En un caso que me ven a cabeza como... A ver, Somos Gente Honrada ten tamén moito que ver co Ficbueu ou con este tipo de festivales de curtas, donde é a esencia, a curtametraxe é a esencia da historia e a liberdade de crear e de empezar a lanzarte a facer cousas, non? Alexandro Marzoa, que é de Vigo, que estudiou en Barcelona Cine e tal, que ahora sigue por alá, bueno, pois, nós xa fixéramos 3 curtas con el, donde el mostraba unha tarxeta de presentación do que quería facer, e despois fixo a longa, e Somos Gente Honrada non deixa de ser unha destilación de toda a materia prima que hai nas curtas, ou sexa, da fina línea que hai entre a amizade ou a enemistade entre dous amigos que de repente poden ser enemigos, a veces o motivo é temporada 92-93, o motivo era o fútbol, o Celta, poñer mal unha puta bufanda, ese era o motivo, non sei que, unha curta moi premiada. Logo ven Padre Modelo, logo Amistad, fixemos 3 curtas, Ademais foi guai porque é como se estuveran feitas en Galicia, pero foron rodadas en Barcelona. Entón, despois de aí, ao final, os de Terrat, esta xente, xa máis tal, invitaron a Marzoa para facer unha longa metraxe, Terrat ben despois foi a Cos de Vaca, aquí en Galicia, e acabaron por facer Somos Gente Honrada. O sea, é un proceso moi bonito de curta, de aprendizaxe, de saber cal é o tono que queres contar, e aí nace Marzoa. E nós temos a sorte de acompañar a Marzoa en todo ese proceso. Esa é unha gozada, porque son anos de vida, é como... Por eso eu son tan fan das curtas, porque sei que das curtas saliron despois grandes, longas, que non teñen por que salir, que a curta xa é unha peli en si mesma, non creo que a curta teña que ser algo máis grande despois, non? A curta é unha raza propia, como o carballo enano que hai no Monte Pindo, non ten por que acabar sendo un carballo grande, non? Xa é, non sei como, Quercus enanus, ou non sei, un carballiño pequeno, pero ten entidade, non? Entón, a curta eu creo que... Pero, bueno, cando se produce estes trasvases de enerxía e podes acompañar o crecemento dun realizador que ves como vai medrando no guión, na maduración,
o equipo de traballo claro, que está alrededor de Marzoa, dun Zarauza, dun Quicotero tamén neses momentos de Krevinsky. Non sei, a veces dicía, sí, joder, poder participar deso é moito máis gozoso que non facer ben un personaxe, que iso é o menos que podes facer. Sí, e curioso porque falas de sensacións ou de forzas ou de estímulos que van dun sitio a outro cando falas do que vai da curta a longa, non? Pero eu tiven a sorte de poder vivir en primeira persoa como a enerxía dunha cousa se convirte na enerxía doutra, no caso de Eroski Paraíso. E ademais, hoxe, un día como hoxe, que che dan un premio merecidísimo aquí en Bueu, non podo deixar de lembrar un dos premios que máis me ilusionou na miña vida, que foi cando a ti e a Patricia vos deron o mestre Mateo polas vosas interpretacións en Eroski. Como vive o actor ou a personaxe ese moverse desde as táboas á interpretación dentro da peli? Claro. Sí, bueno, sabes que é moi difícil, bueno, primeiro dicir que esa aventura que participamos foi, ainda é moi gozosa a día de hoxe, non? Foi perfecta ese atrevimento pasar a obra de teatro que xa tiña a capa cinematográfica, pasala a cine da man de Ollo Vivo, que ti estás vinculado tamén con Coira, bueno, etcétera. Foi un atrevimento, pero tampouco non era moi ambicioso, non queríamos facer unha gran peli, queríamos facer unha peli de 2 semanas, low cost, donde a historia xa estaba contada en teatro e había como volcar eso ao cine, como conseguir que fora unha cousa digna. Nunca pensamos que iba a ser tan digna, e que incluso nos iba a dar premios ás mellores interpretacións, outros premios que nos deron por aí e tal, e a peli podese ver ora en filmin.es. Bueno, acabou por ser unha peli cando nós o que queríamos era deixar un testimonio da grandeza que tuvera a obra de teatro, pero nunca esperábamos que a peli tuvera tal grandeza como a obra, entonces foi como, bueno, non sei, Eroski Paraíso foi un 2x1 de supermercado, o sea, foi unha pasada. 3x1, que hai libro, non? Bueno, 3x1 que despois houve libro tamén e tal, os de Calandraca que están editando as obras incompletas de Chévere, pois vanos editando os textos todos e tal, entón, pero bueno, aí, claro, precisamente nese tipo de traballos como son tan de teatro documental, onde nós xogamos casi a non ser actores, a anti-interpretación, xogamos a reconstruir un mundo que existiu, que nós ficcionamos, os límites da verdade, que enseñamos, que non enseñamos. En Eroski Paraíso tamén fui, eu creo que un antes e un despois en Chévere, fui exixente, fui moi atinado, e que ao final, que para nós é a primeira obra de teatro de Chévere, que non se perde no tempo, porque o teatro é unha putada que ten, que o velo nese momento logo vaise perdendo, quedache un vídeo máis ou menos mal grabado, que lle pasou o sol pola porta. En cambio, Eroski Paraíso é a primeira vez que temos unha película dunha obra de teatro de Chévere e que permanece, que vai durar no tempo, porque eu estou seguro que esa peli vela dentro de 10 anos e vai estar tan ben ou millor aínda. Entón é, bueno, un proceso aí exquisito, non? É como esa maridaxe entre o teatro. O teatro, ás veces, que o irmán pobre, digamos, do audiovisual, tamén merece ese reconocimento. Non só o teatro se estar sempre insuflando o gran audiovisual, porque ten máis cartos o audiovisual. Non, tamén a veces é guai que o audiovisual tamén devolva un certo reconocemento a ese teatro de base que o audiovisual sin ese teatro de base non sería nada. Nin sería nada Mareas Vivas, nin sería nada outro, nin outro. E agora se me dixes, entón, que te quedas con el teatro? No, non me quedo con nada, quedome con todo, pero sí hai que reconocer as artes escénicas deste país, porque a veces as audiovisuais teñen máis visibilidade, hai que compensar eso, non? Aí está Eroski Paraíso, que é un traballo perfecto de cousa compensada, quen viu a obra disfrutou, quen ve a película disfrutou, que non viu a obra pode ver a película, e así, de alguma maneira, tamén xa ve a obra, non? Esa cousa de joder que ten moi guai, moi feliz de acompañar con vos nas presentacións polos cines, logo da película, que tiñemos que facer aquelas giras, joder, que tamén ese é outro, non? A distribución neste país, non? Que non hai, que te vas a un cine a Viveiro, un cine non sei onde, carallo, que difícil é a veces
chegar a xente se non é pola televisión, non? Sí, no fondo, eu creo que todo acaba sendo aquilo de onde partíamos, que creo que empezamos a falar, que a xente. A xente, sí. E chegar a eles da forma en que poidamos, sexa para facelos reflexionar ou sexa simplemente para que pasen un cacho bo e divertido. Ou que formen parte dese momento, desa Galicia imaginaria que nese momento existe, non? Nos achegámonos a eles e eles vanse achegando a nós tamén. Porque mira, non todos porque non caben, pero sí moitos e moitos. E creo que con isto, e casi ata cronolóxicamente, creo que podemos ir pechando con isto, porque falando hai pouco cunha distribuidora de cine, dicíame que un dos últimos fenómenos de levar a xente ás salas que tiña vivido neste lugar de maiorías e minorías que se chama Galicia é Cuñados. Bueno, claro, Cuñados, claro, tempo de pandemia, claro. Que unha peli que vai desde a pura comedia con todas esas outras cousas que ten a comedia, non? Sí. E creo que pensar nun fenómeno como ese, que despois dunha pandemia, con cines pechando e demais, de pronto a xente se reúna nunha sala de cine a rir, a pasalo ben, con tres tipos moi especiais que están aí na pantalla, eu creo que é unha mensaxe moi positiva que deixa o traballo que facedes diante da cámara. Sí, moi satisfeitos tamén, porque non... Eu si vexo Cuñados, ves, cando vexe Cuñados dentro duns anos falaremos, vale? Porque sempre teña a sensación de que nos quedou perfecta, por os tempos que eran, era o que había que facer, pero por o meu gusto artístico ou tal, quedou unha comedia blanca, que eu meteríalle máis gama de grises, deixémolo aí, pero iso xa é unha elección, vale, que tal vez, creo que é a mesma sensación que tiñamos tamén con Touriñán, con Federico, que nós tamén estuvemos na génesis un pouco de Cuñados, que non era Cuñados antes así, pero bueno, tamén estuvemos na produción asociada para entendernos, entón formamos parte tamén da orixe da cousa, non? Entón eu diría, hostia, pero claro, foi feito en pandemia, ibase a rodar 6 semanas, rodouse 4, había escenas e había contidos que se iban meter que non se poderon meter porque a pandemia trastocou todo canto hai, entonces tamén houve unha deriva a esa comedia máis blanca, bueno, que ten cousiñas, pero tamén porque era necesaria, tal vez para que a xente volvera ao cine, ainda non se abriran as salas, e había que abrir as salas de cine con unha cousa moi popular, non tanto comercial, pero sí moi aberta a todos os públicos, moi familiar, moi luminosa, como é a película, con humor, con boas dosis de humor, porque necesitabas, é unha película heroica nese sentido, pero o público necesitaba, ou a xente necesitaba unha película dese perfil. E nós entendémoslo rápido según estábamos rodando, ainda que a peli podía ter sido outra peli, pero acabou sendo Cuñados que a xente conoce, eu creo que foi un acerto, sí, incluso a nivel comercial, aunque só era en mitad da sala de aforos, con mascarillas. Bueno, lembremos que hasta fainada había todo eso, non? Literalmente, alguén da distribuidora díxome que agardaban poder ter cada ano un sleeping galego, e digo, pero que é un sleeping galego? Un calzoncillo. Un sleeping seica é ese título inesperado que acaba tendo efectivamente. Por funcionar, gustaba o título de Cuñados, incluso. Sí. Mira, pois a meu era un pouco reacio o título, porque parecía un pouco, recordaba un pouco así a cousa... Sí, pode levarte a outro lugar, non? Máis caspa, tal, levame a outro lugar, Cuñados... Pero acabo por reconocer que efectivamente foi un bo título que xa moi dixo despois moita xente percibino así. A veces nós os que estamos máis, que vimos da cultura alternativa, tamén temos que relajar a veces para... E mira que eu tamén na cultura popular ou de masas teño entrado moitas veces, pero bueno, sempre ofreces unha certa resistencia e tamén aprendes deses procesos, está guai. Justar ya simplemente que a xente bote unhas risas, que o pase ben, e tal, a veces xa é suficiente. No, tamén está moi ben. Miguel, como sempre, é un placer sentar contigo a botar unha parrafada. Estaríamos horas aquí agora. Eu non sei se, ainda que logo lles vayas dicir unhas palabras a xente cando che dean o premio, se queres deixar constancia grabada, fílmica, de algo presente aquí do FICBUEU. Sí, non teño
Non teño moi claro que decir, eu creo que vou non compartir máis precisamente co propio festival, porque máis que un premio meu é un premio deles, non? Ou delas, é un premio voso, non? E animarvos a que sigades con este festival, que o maduredes, que o cambiedes, que os naquicedes, que o que queirades, porque é fundamental isto que falábamos un pouco antes, descentralizar a creación. Bueu pode ser tan potente como outro núcleo. Hoxe en día xa non é necesario que esteamos todos nin en Madrid, nin en Santiago, podemos estar onde queiramos, se hai boas cabezas e si traballamos a favor de romper ese minifundio e eses prejuicios e vamos a cara a esa Galicia imaginaria que algún día terá que existir no seu conxunto, pero que parcialmente xa existe. Entón, forza Fic Bueu e moitas gracias.